Aguasana, el gesto más sencillo para empezar a cuidarse. A mí me la recomendó el pediatra cuando nacieron mis hijos y desde entonces no compro otra. Aguasana se encuentra situada en una de las laderas de Agrova, en el término municipal de Bayona, Pontevedra, a 270 metros sobre el nivel del mar, en una zona verde, de gran belleza y libre de toda contaminación. A pie de manantial se sitúa la moderna planta de envasado, con un proceso de embotellado totalmente automatizado para mantener la pureza original del agua y asegurar la adecuada conservación de sus propiedades naturales. Disponemos de 3 líneas de envasado, 2 para el envasado PET y 1 para el vidrio. Aguasana está plenamente concienciada y comprometida con el medio ambiente, cuidando los manantiales y su entorno de forma sostenible y contribuyendo a la correcta gestión de sus envases, utilizando el vidrio y el PET que mantienen las cualidades del agua inalterables y además son reciclables. Las principales características de Aguasana que la diferencian de otras aguas envasadas son su débil mineralización y su bajo contenido en sodio. Aguasana no solo quita la sed, te cuida.
Ten que ver coa compromiso de seguir avanzando, ademais, da prevención, agora falaremos deso noutros acordos, avanzando tamén na potenciación dos medios de extinción, sobre todo aqueles que se amosaron especialmente eficaces durante este brao. Recordo que nos orzamentos do ano 2026, os que espero que entren en vigor a partir de xaneiro, hai reservados casi 120 millóns de euros, 75 para a prevención e o 35% restante, máis de 40 millóns de euros, para extinción. E dentro destes máis de 40 millóns de euros encadra o acordo que ahora paso a darlles conta, o que nos levou a autorizar a contratación de 2 novos avións de carga de terra para integrar o dispositivo de prevención e loita contra os lumes o ano que ven. Van ser case 4 millóns de euros, o contrato vai durar 3 anos e son avións que, pola súa axilidade e rapidez, son moi útiles na extinción de incendios nunha contorna de ata 40 kilómetros desde a súa base. É dicir, para intervencións moi rápidas, foron moi eficaces este brao, moi necesarios e, polo tanto, aumentamos con este acordo, con independencia de seguir aumentando en sucesivos acordos, pero xa con este acordo a contratación aumenta 2 novos avións e teremos 8 avións do tipo dos que se contratan hoxe o brao que ven. Había 6, pasamos a ter 8, 4 millóns de euros. Seguimos, ademais, reforzando ese compromiso anunciado dos medios aéreos, unha nova base de helicópteros no concello de Lalín para atender a toda a comarca de Deza, a renovación do aeródromo de Antela, en Sandiás, a construción da nova base de medios aéreos antiincendios no concello de Valga, na parroquia de Sete Coros, e tamén as melloras na base que hai no Campiño, no concello de Pontevedra. Todo isto, xa digo, dentro dese compromiso de facer un especial fincapé no reforzamento dos medios aéreos para a seguinte campaña. Cambio de acordo, hai outro, outro acordo que explicará a conselleira relacionado tamén cos medios coa campaña, neste caso, fondos de prevención, pero paso a outros acordos de outras consellerías. A proposta da Axencia Galega de Turismo, hoxe acordamos, dentro do marco global financiado con Next Generations, un plan de sostiedade turística de vías termais que ten 23 millóns de euros. Sobre ese plan xeral, imos facendo desgloses, xa veñeron varios este Consello, e hoxe facemos un novo para asinar co Concello de Ponte Caldelas a un convenio para poñer en marcha un novo espacio termal que estaría nos terreos do antigo balneario que existe neste Concello, en Ponte Caldelas. Unha zona próxima ao río Verdugo, hubo un balneario dende finais do século XIX ata aí ben pouco, ata inicios deste século XXI, e o que facemos con este convenio é destinar, a Xunta de Galicia aporta, son 484.000 euros, a Xunta de Galicia aporta o 80%, 400.000 para facer pozas termais, habilitar vestiarios aseos, centro de interpretación da cultura termal, todo isto, xa digo, convenio de 484.000 euros, donde a Xunta aporta o 400.000 euros o 80%. Cambio de acordo de Consellería, proposta da Consellería de Presidencia. Seguimos apoiando o sector do taxi en Galicia. Destinamos 500.000 euros para axudarlles estes profesionais a comprar taxis que estean adaptados a persoas con mobilidade reducida ou ben que sexan vehículos eléctricos, híbridos ou, en todo caso, de baixas emisións. O 60% deste orzamento de 500.000 euros vai para seguir promovendo a compra de vehículos adaptados para persoas con un tipo de discapacidade, e o 40% restante será para vehículos co distintivo eco. As axudas poden chegar ata 10.000 euros por vehículo e, non é a primeira vez que as habilitamos. Dende que as pusemos en marcha foron casi 6 millóns de euros e axudamos a adquirir un novo vehículo, a renovar o que tiñan a máis de 500.000 profesionais do taxi en Galicia. Cambio de consellería, proposta da Consellería de Política Social. Seguimos mellorando as infraestructuras que dependen da Consellería ou ben dependen de outras administracións, pero realizan unha función no ámbito da Consellería. Ahora, este acordo afecta ás escolas infantís, tanto de titularidade autonómica como algunhas tamén son de titularidade municipal, un total de
14 escolas infantís en 14 concellos recibirán 1 millón de euros para financiar obras de mellora que consisten en pequenas ampliacións, renovacións de cubertas, de fachadas ou compra de novo equipamento. 1 millón de euros para mellorar 14 escolas infantís en 14 concellos. Xa digo, algunhas titularidade da Xunta e outras titularidade municipal. Sigo na área social, a proposta da Consellería de Sanidade e dentro do proxecto global que ten a Xunta de Galicia para construir un gran centro sociosanitario no edificio do antigo Hospital Rebullón, no Concello de Mos, había unha parte que sería un centro de cuidados intermedios e outra parte centro de saúde. Pois ben, o que traemos hoxe é o comenzo de todo o proceso para construir ali, nese edificio, no antigo Rebullón, un centro de saúde que mellorará en moito o actual. Hoxe autorizamos xa licitar a redacción do proxecto e, en canto está redactado a licitación da obra, para construir un novo centro de saúde en Mos. A intención é incrementar, é moi necesario ademais, a superficie do actual centro de saúde aumentaría en casi un 60% e dotalo de novos servizos. A previsión de investimento do novo edificio son 4,7 millóns de euros. Haberá unha sala de lactancia, un espacio para pacientes respiratorios, sala de cirurxía menor, zona para facer ecografías, nova consulta de nutricionista, gimnasio para sesións de fisioterapia, amplíase a carteira de servicios na área da muller, por exemplo, unha nova sala para rehabilitación do solo pélvico, dúas novas consultas para formar residentes, en definitiva unha mellora non só en espacios, sino en servizos moi sustancial respecto ao centro de saúde actual, 4,7 millóns de euros. Paso ao sector primario, a proposta da Consellería do Mar, hoxe autorizamos unha prórroga que se faixe ao abeiro dunha modificación legal aprobada recentemente e que permite, en casos excepcionais, onde haxa un interese xeral, prolongar as concesións que teñan en vigor empresas que estean instaladas en zonas de dominio público que sexan competencia da Xunta de Galicia e da Consellería do Mar. Esta prórroga de carácter excepcional afecta aos terreos a concesión que ten a conserveira Gealsa no porto de Bodión, en Boiro. Vencería no ano 2042 e ampliamos ata os 75 anos, a inicial eran 50 anos, por tanto, iría ata o ano 2067, polo interese estratégico que esta industria ten para a comarca do Barbanza. Esta habilitación legal permite estas prórrogas excepcionais cando se cumplan dous requisitos. Primeiro, interese estratégico. Estamos falando dunha empresa que sigue medrando e que ahora mismo ten 3.000 empregos directos no Barbanza e máis de 10.000 indirectos e, ademais, exíxese un investimento mínimo de 500.000 euros. O investimento comprometido por Gealsa supera os 8 millóns de euros para esta ampliación da concesión. Cambio de acordo. A proposta da Consellería de Economía queremos seguir aproveitando a oportunidade que, sen dúbida, se abre agora coas novas orientacións dos orzamentos a nivel europeo para a política de defensa e seguridade. Creemos que é unha oportunidade para moitas empresas galegas, para que as que xa están especializadas nestes sectores para que poidan ampliar a súa produción e tamén as que non están para que poidan facelo, diversifiquen a súa produción actual e se poidan especializar en produtos que, sen dúbida, terán moita demanda no futuro. Aprobamos, no seu momento, a Estrategia de Seguridade, Defensa e Aeroespazo, que ten un horizonte 25 este ano ata o ano 2030, no que queremos mobilizar ata 900 millóns de euros nestes sectores e, hoxe, dentro desta estrategia, lanzamos por primeira vez unha orden de axudas para facilitar que empresas galegas obteñan os certificados oportunos para poder traballar en defensa. Exíxense certificados moi concretos, ás veces complexos de conseguir, e, polo tanto, para axudar, sobre todo, as que queiran introducirse neste novo sector, arbitramos estas axudas de, en principio, veremos en función da demanda, en principio son 1,5 millóns de euros, 1,5 millóns. E cada empresa vai poder recibir ata 75.000 euros. Os fins, os que acabo de señalar, por exemplo, todos os trámites, a tramitación que é necesaria para obter estes certificados complexos, sin os cales non poderían optar nin sequera ningunha licitación deste tipo de sector. Tamén sistemas para pasar as exixentes auditorías de calidade
que fixa a OTAN para fabricar este tipo de produtos e tamén poden ser axudas para axudarlle, sobre todo nas primeiras veces, a presentar propostas de licitación nas convocatorias nacionais ou a nivel europeo que van surxir, sen ninguna dúbida, a partir de agora. Xa digo, 1,5 millóns de euros está dentro desta estrategia e axudas ata 75.000 por empresa. Cambio de consellería, a proposta da Consellería de Emprego e dentro da estrategia da Xunta de Galicia, que levamos a moito tempo apostando decididamente, sen dúbida unha das comunidades autónomas que máis o está facendo en España, pola chamada economía social. É un modelo empresarial que crea emprego sostible, emprego de calidade, e tamén moi importante, moi pegado ao territorio, sobre todo polos sectores aos que se adica. Temos, nos orzamentos de 2026 están previstos máis de 45 millóns de euros para promover a economía social, as cooperativas. O ano que ven está prevista tamén a aprobación dunha nova lei de cooperativas e, por suposto, dentro desta aposta están os apoios económicos, que foi o que se fixemos, aprobar 5,2 millóns de euros para promover a creación de novas entidades de economía social, novas cooperativas, e consolidar e modernizar as que xa existen. 5,2 millóns de euros, como decía, o desglose sería 2,7 para consolidar xa de xeito definitivo, ou intentalo, empresas de economía social cooperativas que leven como mínimo xa 3 anos de actividade e que queiran consolidarse definitivamente ou incluso ampliarse, 2,7 millóns de euros, 250 cooperativas poden beneficiarse, 1,5 millóns de euros para incentivos ás empresas de economía social que teñen como objetivo a inserción laboral de colectivos de difícil inserción, sobre todo provintes da discapacidade, 170 persoas en risco ou situación de dificultade en encontrar traballo, irían a eles iría, as empresas que contraten estas persoas irían dirixidos este 1,5 millóns de euros, 690.000 euros para seguir promovendo a economía social con diferentes actividades divulgativas, xuntanzas, todo tipo de promoción para seguir consolidando e que surxan novas cooperativas e 335.000 euros para apoiar as cooperativas en gastos correntes. Isto era moi demandado, unhas pequenas axudas, sobre todo as máis pequenas, que teñen, isto lle supón un gasto moi grande, irían 335.000 euros para axudalas en parte nos seus gastos correntes, sobre todo ao inicio. Sigo no ámbito laboral, pero esta sería unha proposta en coordinación coa Consellería de Emprego, pero presentada pola Consellería de Cultura. Son as axudas dirixidas a impulsar e mellorar a inserción laboral dos menores de 30 anos. 1,8 millóns de euros para facilitarlle a esta xente xoven, menor de 30 anos, que atopen o seu primeiro traballo logo de completar as súas titulacións, os seus estudos. E o programa Fórmate na Empresa vai dirixidos a mozos desempregados entre 18 e 30 anos e incluye formación, prácticas en empresas, en entidades sin ánimo de lucro, tamén en administracións, en concellos, básicamente, e o que se busca é que se les dé a primeira oportunidade, que se lles tutele, que teñan mentores durante todo o proceso de aprendizaxe e que moitas veces isto acabe nunha contratación ben na propia empresa que lles acolleu ou, senón, no sector ao que pertence esa empresa. Nesta edición queremos darlle prioridade á contratación en sectores que consideramos estratégicos neste momento, que son a aeronáutica, a biotecnoloxía, a todo o que ten que ver coas enerxías renovables, a construción naval ou o téxtil. Por lo tanto, terán preferencia as empresas e a xente nova que quera facer as prácticas nestes sectores. Se ten demostrado na primeira edición que son un trampolín importante, xa digo, para facilitar a entrada no mercado laboral. As cifras están aí para ver que é un sistema que funciona, supón moitas veces a transición directa ao primeiro traballo. Por darlles un dato, na última edición a inserción laboral da xente nova que se acolleu a este programa foi de máis do 60%, casi 2/3 partes dos acollidos tuveron un traballo cando acabaron este período. Por iso, agora destinamos 1,8 millóns de euros, que, por certo, é máis dunha terceira parte máis do que adicamos nas últimas edicións.
Tamén relacionado co mercado laboral, seguimos cun programa moi exitoso, o chamado Bolsas BEME. Son dos programas da Secretaría de Migración, as Bolsas BEME e as Bolsas Retorna Formación Profesional. Están as dúas dentro desta tese retorna e buscan que galegos de orixen poidan vir aquí ou ben a facer un mestrado universitario ou ben a cursar un ciclo de FP. Son 4,3 millóns de euros en total, o desglose serían 2,5 para facer os mestrados universitarios, 250 mozos e mozas que veñan á comunidade a cursar un máster e 1,8 millóns de euros para completar os 4,3 para que galegos do exterior estudien un ciclo de FP en Galicia. Queremos chegar a 120 retornados. Hai novidades. Primeiro, todavía estamos especializando máis os ciclos de FP que se podían beneficiar destas axudas, intentando buscar aquelas titulacións que despois teñan máis posibilidades de poder atopar un traballo aquí en Galicia. Exiximos ahora que sexan ciclos formativos completos, é dicir, non poderán ser, como era toda agora, ciclos máis resumidos, máis breves, máis adaptados, ten que ser un ciclo formativo completo, igual que se estuveras estudiando aquí dende o principio, e xa terá que ser totalmente presencial dende o principio ata o fin. Había unha posibilidade presencial, pero no país de orixe unha parte, e despois completalo aquí. Aquí tería que ser, neste caso, aumentamos a cantidade, tamén é certo, pero ten que ser presencial, ciclos completos e presencial dende o principio no centro galego. Dende que se puxeron en marcha estes dos programas, Becas BEME e axudas para FP, casi 2.000 galegos no exterior se beneficiaron e unha porcentaxe moi importante, que chega a casi o 70%, probablemente máis, permanecen aquí e permanecen, ademais, traballando no sector que pertencía ao máster ou ao ciclo de FP que fixeron. Estamos falando, ademais, de xente moi nova que empeza unha nova vida en Galicia viñendo do exterior. Un acordo de vivenda, como casi todos os consellos, para cumprir o noso obxectivo de duplicar o parque público de vivendas. Saben, o noso compromiso de que no ano 2026 todos os compromisos para construir esas 4.000 novas vivendas estén en marcha, producirase xa a entrega das primeiros edificios e logo irán así sucesivamente ata chegar a ese horizonte de legislatura, pero xa no ano 26 estarán en marcha todos os procesos dunha maneira ou outra. A iso se refiren os dos acordos que tomamos hoxe. O primeiro ten que ver coa promoción que imos facer en Ames, logo de que o Concello nos cedera na zona de Galderachán unhas parcelas para construir exactamente 218 novas vivendas. Vai ser un investimento de 41,4 millóns de euros no Concello de Ames para construir máis de 200 novas vivendas de protección pública, e o que facemos hoxe é, de acordo co Colexio de Arquitectos de Galicia, convocar un concurso de ideas para intentar lograr a máxima calidad arquitectónica, integración a contorna ou eficiencia enerxética. Resolto o concurso de ideas, inmediatamente redactaremos o proxecto e se licitarán as obras 218 novas vivendas. Este é o primeiro acordo. E o segundo, hoxe xa autorizamos licitar o proxecto para construir 17 vivendas públicas no Concello de Culleredo, logo da cesión que fixo o Concello dunha parcela para poder facelo. O investimento vai ser 3,2 millóns de euros para 17 vivendas no Concello de Culleredo. Antepenúltimo acordo, a proposta da Consellería de Educación, dentro das proxectos que Galicia acadou, ao ser a comunidade autónoma máis beneficiada por todos os convocatorias para obter fondos para a chamada fábrica intelixente. Foron moitos os proxectos presentados pola Xunta de Galicia que acabaron financiamento neste programa. Un deles ten que ver, chamase proxecto Edugalia, que logrou captar 10 millóns de euros non na fábrica intelixente, na liña de compra pública innovadora, que me estaba confundindo, compra pública innovadora. Conseguimos varios proxectos con financiación. Este foi un dos que máis obtivo, 10 millóns de euros, proxecto Edugalia, que é un programa específico para usar a inteligencia artificial a hora de reducir o abandono escolar e mellorar tamén a xestión dos centros. O orzamento total son 16,6 millóns de euros, a Xunta de Galicia aporta o restante, 6,6, e os outros 10 de acordo
con esa compra pública innovadora, eses 10 millóns de euros que captamos. Damos os primeiros pasos para facer efectivo este proxecto Edugalia. E, polo tanto, os acordamos autorizar que se destinen 13,5 millóns de euros dentro dos 16,6 para dispoñer de todas as ferramentas digitais que van ser necesarias para poder utilizar a inteligencia artificial na finalidade que antes comentaba, que era previr o abandono e intentar evitalo no sistema educativo galego. Hai varios eixos, os máis importantes serían ter unha plataforma intelixente que integre a información académica de todos os alumnos e dos centros e que permita alertar usando IA sobre o posible risco de abandono escolar, saber que factores inciden no mesmo, poder actuar, detectar que centros precisan máis recursos porque teñen máis abandono escolar, ver as causas, intentar reducir as porcentaxes. Outra dos eixos deste programa poñer en marcha o chamado expediente digital único do alumno. Non existe ninguna outra comunidade autónoma. Galicia será a primeira comunidade autónoma que, a modo do expediente sanitario, que xa existe o expediente digital sanitario, existe tamén un expediente digital único de cada alumno que estudie en Galicia. Despois tamén haberá un espacio de información. Esta plataforma terá un espacio adicado a axudar a todos os que queran facer trámites relacionados co sistema educativo, solicitude de bolsas, matrículas, todo o que se ofrece. Haberá un asistente de día para axudar as familias ou os alumnos a que poidan resolver estes trámites con máis facilidade. En materia de vivenda, outros, decía, quedan antepenúltimo, quedan ahora mismo 3 acordos, perdón. O primeiro é a decisión de ampliar ata chegar a 24 millóns de euros no ano 2025 o chamado bono alugueiro mocidade, que ofrece unha chega de 250 euros mensuais aos menores de 36 anos para que fagan fronte aos gastos do alugueiro. Dirixidos a mozos con ingresos que non superen 3 veces o IPREN, que son 25.200 euros, son 250 euros mensuais. Hubo unha primeira convocatoria de 13 millóns de euros, moitísimas máis solicitudes e, polo tanto, amplíase agora 24 millóns de euros destinados ao bono alugueiro mocidade neste ano 2025 e, acordamos esa ampliación logo de que chegaran os fondos estatais e facemos a convocatoria para chegar a moitos máis mozos. A nosa intención é poder atender cando menos 2.000 solicitudes máis que quedaron sin atender coa primeira convocatoria de fondos. Decía, outro acordo en materia de vivenda, tamén está enmarcado nese obxectivo de poñer canta máis vivenda a disposición dos galegos millor. Hai varios programas, está o que se acabo de decir, como todos os consellos de promoción directa, construcción por parte da Xunta de Galicia, pero hai outros programas complementarios, por exemplo, o programa Fogar Vivo, que son 6 millóns de euros en axudas para facilitar que como mínimo 1.300 vivendas de titularidade privada de particulares se poñan en aluguer con rendas accesibles. Isto xa está en marcha e hoxe autorizamos outra nova iniciativa, un novo plan para impulsar a rehabilitación de vivendas e tamén a conversión de locales baleiros en vivendas. Va dirixido especificamente aos municipios de menos de 5.000 habitantes, donde é máis difícil estimular este tipo de actividades, donde moitos locales baleiros, se non se toma este tipo de iniciativas, probablemente quedarían baleiros durante moitísimo máis tempo e, polo tanto, destinamos entre o ano 26 e o 27 5 millóns de euros para rehabilitar vivendas ou convertir baixos en vivendas en concellos de menos de 5.000 habitantes. As axudas poden chegar ata 30.000 euros e irán dirixidas a facer reformas ou ben rematar vivendas que estén inacabadas ou, como decía, transformar baixos e entre plantas comerciais en novas vivendas. E os requisitos que vamos, hai varios requisitos, o principal, para salientar agora, é que haberá unha obriga de que a vivenda ou o baixo reformado debe destinarse ou ben a vivenda habitual de persoas ou ben a alugueiro con precio tasado durante polo menos 5 anos para poder ser beneficiarios das axudas. Digo, isto complementa
as outras iniciativas pensando, sobre todo, no programa e na paralización de moitas vivendas ou ben vacías ou se son baixos comerciais desocupados nos concellos máis pequenos, nos concellos de menos de 5.000 habitantes, os que iría especificamente destinada esta axuda de 5 millóns de euros, que é unha novedade a primeira vez que se convoca. E último acordo que explicará a Conselleira do Medio Rural máis polo miúdo ten que ver, como decía ao principio do Consello, teñamos un acordo importante en materia de medios de extinción e tomamos outro acordo importante, tamén comprometido logo da vaga de lumes deste brao, que é facer máis fincapé aínda máis na necesaria prevención a través da limpeza, sobre todo as faixas secundarias, aquelas que están máis perto, máis cerca das vivendas e dos núcleos de población. Isto xa se viña facendo. En ano 2018 había un convenio entre a Xunta de Galicia, a través da SEAGA, e a Federación Galega de Municipios e Provincias para colaborar e auxiliar os concellos no control e limpeza das faixas secundarias. A este convenio, que caduca ahora en decembro, estaban adheridos o 93% dos concellos, é dicir, un 91%. O actual convenio, como decía, remata o 31 de decembro. Saben vostedes que a CEGAN, os seus órganos directivos, ben é certo, unha diferencia de 60-40, decidiu non aprobar o novo convenio que se estaba negociando con eles e, polo tanto, o que compre agora é, primeiro, aprobar, como fixemos hoxe, no Consello da Xunta de Galicia este convenio por parte da Xunta e ofrecerlle aos concellos de xeito individual, dado que a Federación Galega de Municipios e Provincias, insisto, por unha porcentaxe de 60%, lamento moito, porque máis coincide coa representación política dos que ali votaron, decidiu non adherirse e agora, polo tanto, os concellos terán que facelo individualmente. Para iso é necesario aprobar o convenio, o que ahora facemos, e ofrecerlle aos concellos a posibilidade de que se adhiran. Destinamos 100 millóns de euros para os próximos 4 anos a este convenio. Duplicamos o investimento ata chegar aos 25 millóns de euros ao ano para esta finalidade. A toda agora, a media de investimento era de 12,2 millóns de euros. Pasamos agora a 25 durante 4 anos e, polo tanto, vai ser o doble do ofertado hasta ahora e agardamos, e así o esperamos, lamento que non haxa ese convenio paraguas que facilitaba todo moito, pero aprobaremos o convenio e lle ofreceremos aos concellos a posibilidade de ter esta axuda fundamental da Xunta de Galicia, que non só é a axuda económica, tamén é a axuda de tramitación nun obxectivo común que é incidir na necesaria limpeza das franxas secundarias que vimos que era tan necesaria na vaga de lumes deste brao. Pero para máis explicación, dou a palabra á conselleira. Moitas grazas, presidente. Pois, efectivamente, a prevención fronte aos incendios forestais é unha prioridade do Goberno galego e así o levamos demostrando ano tras ano. Hoxe destinamos o dobre de investimento para accións preventivas que nese convenio que se iniciaba no ano 2018. O ano que ven incrementamos ese orzamento nun 50%. Na Dirección Xeral de Defensa do Monte, como xa temos dito en varias ocasións, pasamos dun orzamento de 50,5 a un orzamento de 75,38 millóns de euros para prevención. E dentro das actuacións de prevención que se efectúan desde a Dirección Xeral de Defensa do Monte, temos que destacar a limpeza e creación de cortalumes, pistas forestais, puntos de auga, realización de queimas prescritas que se veñen executando ano tras ano nos 19 distritos nos que está repartida o territorio de Galicia. De feito, as previsións incluídas no Pladiga para este ano e o que ven nestas cuestións están prácticamente cumpridas. E a prevención fronte aos incendios forestais é unha tarefa de todas as administracións, por suposto, pero tamén dos propietarios. Non podemos esquecer que o 98% do territorio é privado, polo que os propietarios teñen os seus dereitos, pero tamén as súas obrigas de manter limpas esas faixas secundarias.
Para axudalos, desde o Goberno galego puxemos en marcha este sistema público de xestión da biomasa nas faixas secundarias, que é coñecido por todos, e que, como dixo o presidente, pois son esas faixas que rodean eses 50 metros máis aló dos núcleos delimitados en calquera núcleo de población. Desde o 2018, desde a Consellería do Medio Rural, mantemos ese convenio de colaboración entre a FEGAMP, SEAGA, a Consellería do Medio Rural e os concellos adheridos a él, que facilita a propietarios e concellos pois cumplir con esa lei do ano 2007 que obriga aos propietarios a manter, como dicía, limpas esas faixas. É un convenio que ten demostrado a súa eficiencia e eficacia e hoxe están adheridos 291 concellos, dos que 268 teñen o plan de prevención aprobado. Unha cuestión básica pois para ter acceso a eses servicios que ofrecemos desde a empresa pública SEAGA. Un convenio que entre 2021 e 2024 implicou a inspección de 2,3 millóns de parcelas e máis de 170.000 hectáreas. Creemos neste sistema e, por iso, o presidente, na súa comparecencia, comprometeu reforzalo tras a vaga de incendios deste verán. E, como dicía ao comenzo, o compromiso da Xunta de Galicia coa prevención fronte aos lumes é claro. Por iso, levamos dende o mes de outubro, concretamente dende o 3 de outubro, intentando negociar este novo convenio coa FEGAMP para os vindeiros 4 anos, con varias melloras con respecto ao actual, con máis orzamento, é dicir, o doble de orzamento, 25 millóns, duplicamos os fondos destinados para estas tarefas, con eses 25 millóns de euros anuais nos que se inclúe ese fondo específico de limpeza de faixas. Mais apoio aos concellos e particulares para facilitarlles cumplir coas súas obrigas, facendo especial fincapé neses concellos de menos de 10.000 habitantes que teñen menos recursos para esas comunicacións e esas inspeccións e controis das faixas, e máis axilidade para levar a cabo directamente execucións nesas zonas de máis risco de incendio, se os titulares non cumplen coas súas obrigas, na liña do establecido na Lei de Medidas que acompaña os orzamentos de 2026. Todas elas son medidas beneficiosas para os municipios adheridos e para os seus propios veciños. Por iso, non entendemos a postura da FEGAMP, que a semana pasada nos comunicou que non estaba de acordo co texto proposto. Nos lo comunica a sabendas de que estamos en tempo de desconto para poder asinar este convenio, posto que, se non se asina neste ano, iso dificultaría a contratación de empresas para facer os desbroces, a contratación de persoal para facer esas inspeccións desas faixas que deben de estar limpas antes do 31 de maio. E, ademais, soa a excusa de índole política, porque a mí me parece que é unha irresponsabilidade pola súa parte. Como organización que agrupa a todos os concellos debería priorizar acadar acordos beneficiosos para todos eles e non enrocarse en argumentos que en moitos dos casos non son obxecto nin ámbito de actuación deste acordo, como xa manifestamos en varias ocasións. E xa dixemos a semana pasada que non íamos deixar sós aos concellos galegos. Por iso, hoxe elevamos este novo convenio ao Consello da Xunta, un convenio sen a FEGAMP, pero aberto a todos os municipios que decidan sumarse. Todos eles poderán solicitar os servicios que xa se ofrecían previamente, a maiores das novidades que xa describín. Falamos de cooperación a varios niveis, cooperación e colaboración para a revisión, modificación ou elaboración do Plan Municipal de Prevención, colaboración nas inspeccións, nas notificacións e na preparación de todos os documentos para ordenar esas execucións subsidiarias e os propios trámites das sancións a aqueles que non limpen. Unha colaboración que, como dicía, vamos a intensificar nos concellos máis pequenos. E, ademais, os particulares das parroquias priorizadas
poderán seguir contratando con SEAGA as rozas por un importe de 420 euros hectárea. Ata o de aquí tiñamos 157 parroquias priorizadas, pois para o ano 2026 pasamos a ter 276 parroquias priorizadas na que eses titulares desas parcelas poderán contratar coa empresa pública SEAGA pois a execución dos desbroces nesas zonas das faixas secundarias. Tamén continuamos ofrecendo aos concellos a execución subsidiaria desas 10 hectáreas por concello, tanto nas parroquias priorizadas como nas que non están. Son os concellos os que deciden cales son as zonas pois máis urxentes de actuación e onde faremos, dende a empresa SEAGA, pois eses desbroces. A maiores dos 12 quilómetros de vías municipais que xa viñamos desbrozando e seguiremos a facelo. Vías municipais que tamén son determinadas polos propios concellos. E ampliaremos o suministro desas especies permitidas nas faixas secundarias, dicir, frondosas ou froiteiras, para que esas zonas pois sexa máis doado mantelas limpas e protexidas. Ao final, pois os núcleos rurais, que é o que verdadeiramente importa. E, en definitiva, son 25 millóns de euros anuais, 100 millóns nos próximos 4 anos que permitirán acometer estas tarefas dun xeito programado e pautado no tempo. E como? Pois, como digo, con máis persoal que contrataremos para estas labores, con máis medios para executar os desbroces e tamén incidindo moito na concienciación cidadá de que é unha labor de todos, como dicía ao iniciar, das administracións e dos particulares, manter protexidas as vilas e os núcleos rurais. Como acabo, pois eso, incidindo nesa mensaxe de que a prevención é cousa de todos. E máis nada, moitas gracias e quedo á disposición por se houbera algunha pregunta en este tema. Si non hai preguntas. ¿Sí? Sí, quería preguntarlle se neste convenio se inclúe algún tipo de penalización para os concellos que non cumplan coa exigencia de limpar as franxas ou non teñan o plan de prevención de incendios. O plan de prevención de incendios é obrigatorio, evidentemente, e o tema das penalizacións non son obxecto deste convenio. Debemos de cumplir todos. Sí, efectivamente. Sí, nada máis. Moi ben, gracias. Boa tarde, presidente. Dúas cuestións. A primeira referidas ás ameazas que facía a semana pasada o conselleiro de Presidencia do Goberno Central con retirar a protección ás mulleres vítimas da violencia machista. Se considera que é a mellor forma de negociar, en todo caso se respalda esa mensaxe do conselleiro, non cree que dá que traslada ás vítimas unha sensación de inseguridade. E, por outra banda, o Tribunal Supremo publicaba a sentenza que condena o fiscal xeral do Estado, di que o entende, considera que o alguén do seu entorno tiña coñecemento da filtración. Quería que me fixes unha primeira valoración. Grazas. Perdón. Unha valoración desa... Unha valoración, pero que non entendí o da filtración, perdón. Que o Supremo considera que Álvaro García Ortiz ou alguén do seu entorno pois que foron os autores ou tiñan coñecemento da filtración. Gracias. Moi ben. Respecto á primeira pregunta, mire, primeiro, volvo a insistir en algo que vimos dicindo durante todos estes días. A Unidade de Policía Escrita, a Policía Autonómica, leva perdendo efectivos durante os últimos anos. Durante todos estes últimos anos é algo que lle vamos poñendo de manifesto o Ministerio do Interior, o cal non é nada novo.
A colaboración da Unidade de Policía Adscrita no sistema Biogen ven do ano 2016, cando a unidade estaba con moito máis efectivos dos que hai agora, e somos a única comunidade autónoma, incluídas as demais que teñen Policía Adscrita, que son varias, que colaboran no sistema Biogen. Ninguna outra comunidade autónoma, aínda que teñan máis efectivos, colabora no sistema Biogen, que é unha finalidade, igual que a Unidade de Policía Adscrita ten as súas propias competencias, isto é unha competencia, unha obriga, en primeiro lugar, garantizar esa cobertura da Policía Nacional con independencia da Policía Adscrita. Foi naquel momento, amosando a sensibilidade da Xunta de Galicia, a mesma que temos agora con esta cuestión, donde, cando estaba a unidade con moito máis efectivos, decidimos adherirnos, insisto, única comunidade autónoma. Por lo tanto, agora, con moitos menos efectivos, creo que é absolutamente lóxico pensar que non se pode prestar este servicio, por lo tanto, é o que lle estamos dicindo ao Ministerio do Interior que hai moitos menos efectivos dos que permitiron naquel momento colaborar, insisto, sendo os únicos. E isto non é novo, non é unha maneira de negociar. Eu mesmo me desplacei a Madrid a principios deste ano unha reunión co Ministro do Interior, co Secretario de Estado naquel momento, recordo que 2 semanas despois deixou de selo, donde todo isto yo trasladamos, non era a primeira vez ni moito menos, pero creía que o tema tiña suficiente importancia como para ir eu persoalmente con o Consello de Presidencia. O ministro naquele momento pediu discreción, despois de ter anunciado, por certo, 2 meses antes que iba a aumentar o número de efectivos da Unidade de Policía Adscrita. Naquel momento, nesa reunión no Ministerio, na sede do Ministerio, en febreiro, o ministro me pediu discreción para poder tomar unha decisión. Pasaron os meses e nada soupemos, nada. O que coñecen agora é un novo intento, se ha coñecido, de volver a decir o mesmo. Por tanto, é algo que sabe o Ministerio e é algo que nos queremos facer ben as competencias que presta a Unidade de Policía Adscrita, que se preste moito máis nunha competencia tan importante. Por tanto, se non hai efectivos, creo que todo o mundo entende que volve a pasar. Supoño que, ademais, esos efectivos son os que se reserva para outros cometidos, incluído o Ministerio do Interior. Por tanto, é simplemente non ter efectivos para poder facer isto. E, insisto, éramos a única unidade de Policía Adscrita. Queremos facelo, planteámoslle unha proposta, unha solución ao Ministerio, pero, por lo que sexa, non lles interesa. Non sei se porque non lle dan a suficiente importancia, por razóns políticas, non sei cal é. Creo que aquí a boa fe e a intención de intentar facelo ben da Xunta de Galicia está fora de toda dúbida, insisto, nun tema tan importante como este. Respecto á segunda pregunta, non coñezo a sentencia todavía, fíxose pública mentras estaba tendo lugar o Consello da Xunta de Galicia, pero polo pouco que puden ler, creo que queda perfectamente acreditado a utilización partidista de un órgano tan importante como a Fiscalía Xeral do Estado. Por lo tanto, isto é o que se condena, dai ben o sentido da sentencia, e estes días donde o Goberno se dedicou a intentar desacreditar simplemente porque non se coñecía aínda o contido da sentencia, o texto íntegro, a desacreditar o Tribunal, os seus compoñentes, oímos de todo, pois agora creo que está posto negro sobre blanco as razóns, a sentencia, e insisto, polo que chega, creo que non lle cabe ninguna dúbida ao Tribunal sentenciador da utilización partidista das institucións. O malo é que, por desgracia, non é a última por parte deste Goberno. A única, perdón. Boa tarde. Quería preguntar sobre 3 temas. O primeiro é o proxecto de Altri, que continúa pendente da súa tramitación da Administración. En concreto, a autorización ambiental integrada, o Goberno galego dixera que estaría lista cara ao verán e seguimos agardando por ela. A pregunta é cal é o motivo desta demora e se hai unha nova data prevista para cando poderá estar lista. Por outro lado, sobre Ribera Saúde Povisa, a Xunta di que non podería pasar algo similar ao Hospital de Torrejón en Galicia porque hai unidades de control que supervisan os hospitais que están en funcionamento en Galicia. Os colexios de médicos pediron hoxe mesmo garantías sobre esta supervisión. O que quero preguntar é se a Xunta valora facer públicos os informes ou as conclusións que teñen esta unidade de control nun caso que xera preocupación nos pacientes. E, por último, quero lle preguntar a súa opinión
sobre que as últimas enquisas digan que ten mellor valoración Isabel Díaz Ayuso que Alberto Núñez Feijóo. Grazas. Sí, respecto a primeira, bueno, a Xunta de Galicia está seguindo respecto ao proxecto de Altri, respecto a calquera proxecto industrial, unha tramitación consideramos absolutamente asustada á normativa. Dende que se otorgou a primeira autorización á avaliación ambiental, bueno, saben vostedes que ocurriron moitas cousas, entre elas que o Goberno Central, por boca do representante do Partido Socialista en Galicia, xa anunciou que, primeiro, que non iba a ter financiamento europeo, agora que queda fora da planificación eléctrica e, de paso, toda a provincia de Lugo. Estos son os grandes logros respecto a promoción de industrias en Galicia que ten o Goberno Central. Por lo tanto, creo que nestes momentos saber se vai cumprir un novo trámite pensando que negación de financiamento frente a outras empresas, outros proxectos en outros sitios de España que non teñen absolutamente ningún trámite ambiental realizado, nin culminado, esa se anunciou grandes subvencións. O logro, insisto, para min gravísimo, de decir que se descolga a toda unha provincia da conexión eléctrica simplemente para deixar desconectado un proxecto concreto. Creo que nestes momentos a autorización ambiental creo que é un pouco incluso secundario vendo todo o que está por delante. En todo caso, vaya por diante que seguiremos cumplindo cando proceda toda a tramitación ambiental que sexa necesaria, sempre cando a empresa siga tendo interés en que o proxecto vaya adiante. Ao final, tamén unha decisión empresarial que, frente a todas estas dificultades, terá que decidir o que toque en consecuencia. E despois, si procede, se non procede, por suposto, non se otorgará, serán os seguintes trámites administrativos. Respecto da segunda pregunta, efectivamente, hai un sistema de control, que, por suposto, os sistemas de control, si todo vai ben, non hai nada que preocuparse. Por suposto, se houbera algún tipo de anomalía, por suposto que o faríamos público dentro dun exercicio de transparencia, faltaría máis. Pero non é só o sistema de control, é que o sistema que hai respecto a este hospital xestionado por esta entidade son sistemas diferentes ao que había na Comunidade de Madrid. Aquí o sistema non é por cápita, por paciente, senón un sistema por tratamento que é un planteamento totalmente diferente á situación que coñecimos. Por tanto, o que podo decir é que hai, por decir 100%, en principio non podería darse esa situación e si se dera, había sistemas de control e se houbera algún problema, por suposto que se faría saber. Respecto á terceira pregunta, non coñezo en Quisa, sinceramente, o que acredita é que os dous líderes políticos, cada un en seu ámbito e coas súas competencias, teñen unha boa valoración, por lo tanto, me alegro moito porque estou de acordo. Bos días, presidente. O Instituto Galego de Vivenda e Solo ven de publicar un estudo sobre os alugueres na Coruña no que fala dunha serie de variacións a causa da implantación da área tensionada de alugueiro, variacións nos prezos e tamén no número de licencias, de fianzas que irían a baixa, de novos contratos. Quería preguntar se a Xunta, pois a vista do informe, varía a súa posición sobre estas zonas tensionadas. E logo quería preguntar pola Folga Nacional de Médicos sobre o impacto que está tendo en Galicia. Non sei se ten datos e que opina de como está a convocatoria. Gracias. A primeira pregunta, non hai variación. Seguimos dicindo o mesmo. Autorizamos a declaración de zona tensionada a proposta, máis ben autorizamos que o Concello da Coruña podera declarar dicindo que creíamos que era un sistema que non iba a funcionar. Estaba previsto nunha lei, nos cumplimos as leis sempre, nos gusten ou non, de feito esta temos recurrido, pero mentras está en vigor, si o Concello da Coruña tomou esta decisión, a Xunta de Galicia habilitou que fora posible advertindo que os efectos podían ser os que se están producindo e advertindo tamén que o Concello tería que asumir as responsabilidades si a medida non funcionaba como se está demostrando. Que agora mesmo a variación do precio esa mínima, ínfima, menos de medio punto, frente a un descenso de máis do 50%, alrededor dun 60% de alugueiros disponibles respecto ao ano pasado, fala ben as claras de que esta é unha medida que ten moito de dogma,
moita ideoloxía e moi pouco de eficacia, máis ben todo o contrario, e que ao final os perxudicados son as persoas que buscan unha vivenda e que ora ven como disminuye a oferta en alugueiro. Por outra banda, nada novo, o que xa estaba pasando noutras zonas onde esta declaración estaba en vigor. Por lo tanto, seguimos pensando que é un sistema que non funciona, seguimos pensando que o que funciona son medidas como as que toma a Xunta de Galicia e entendo e agardo que o Concello da Coruña asumirá as responsabilidades do resultado da súa decisión. Respecto á segunda pregunta, pasáronme durante o Consello da Xunta de Galicia unha primeira estimación, non quero despois, o mellor debía comprobarlo, creo que estaba en torno ao 18-20%, pero insisto, eran datos provisionais, en todo caso, é un motivo de preocupación para a Xunta de Galicia. Vai supoñer paralización de moitos procesos médicos nunha folga que se convoca contra unha decisión do Goberno central que parece que non vai con eles. Isto parece que a ministra transformouno nun problema das comunidades autónomas, que efectivamente é un problema, porque é un problema para a sanidade pública, pero absolutamente causado polo Goberno, que, ao contrario do que fixo a Xunta de Galicia, era nos obriga, frente a unha convocatoria que vostedes saben que estaba en vigor ata hai poucos días e que se desconvocou, polo menos na maioría dos convocantes iniciais, despois dun proceso de negociación por parte da Xunta de Galicia, o Ministerio decidiu non negociar nada, pensando que, ao final, lle trasladaba o problema ás comunidades autónomas. Pois sí que o trasladou e temos que denunciar esa absoluta falta de vontade negociadora que causa perxuicios na sanidade pública das comunidades autónomas e, por lo tanto, da galega. Lamento moitísimo e permítame que poña de manifesto a diferencia entre unha Xunta de Galicia que negociou porque os efectos da folga eran indesesados. Aguasana, el gesto más sencillo para empezar a cuidarse. A mí me la recomendó el pediatra cuando nacieron mis hijos y desde entonces no compro otra. Aguasana se encuentra situada en una de las laderas de Agroba, en el término municipal de Bayona, Pontevedra, a 270 metros sobre el nivel del mar, en una zona verde, de gran belleza y libre de toda contaminación. A pie de manantial se sitúa la moderna planta de envasado, con un proceso de embotellado totalmente automatizado para mantener la pureza original del agua y asegurar la adecuada conservación de sus propiedades.